Ben, pois, outra vez máis bons días, nos imos a votar en contra do texto, a apoyar as enmendas presentadas polo Partido Socialista de Galicia, polo Grupo Mixto e polo Bloque Nacionalista Galego. Por que decimos que é unha modificación da parcelaria? Pois basicamente porque se centra única e exclusivamente en cambios da propiedade. Por que o rexeitamos? Como digo usted frontalmente, só temos dos socios, ou apoiado ou rexeitado, non é frontalmente, rexeitámolo. Sí, porque non é a solución ao que se nos anunciou que era o problema deste país. Non é a solución. Isto é como se tes un ataque ao corazón e te entras no quirófano e te operan do bazo, como estás, manzanas traigo. Non é a solución isto. Isto non dá solución ao diagnóstico feito. Se o diagnóstico feito é o que dixemos nos dos datos que hai de pérdida de superficie agraria útil, de falta de base territorial, non é por aí. E moito menos é, cando menos, comezar por aí a solución. No, nos creemos que é moito máis eficiente un instrumento legislativo, en teoría, menos perfecto, pero que se poñan recursos para dinamizalo, para leválo a cabo. Por exemplo, o Banco de Terras non funciona, ou podría funcionar moito mellor, non funciona porque non sea perfecta a lei, non funciona, nos creemos en gran parte, porque non hai recursos para facelo funcionar. E por iso decimos que se fai unha nova lei para disimular que se fai algo cando non se ten esgotado o percorrido que tiña a normativa anterior. Cantas veces queren que o digamos? Leo, Lei de Movilidade de Terras 2011. Tamén se pretende dotar o Banco de Terras de recursos legais para realizar outras funcións vitais para a dinamización da movilidade de terras agrarias e mesmo para a xestión do territorio rural, posibilitando que o Banco de Terras sexa un instrumento dinamizador do agro galego. Así, esta nova lei dá soporte legal á realización de traballos de investigación e clarificación da propiedade e o pertinente rexistro do resultado das pescudas efectuadas, de xeito que incluso neste propio Banco de Terras se poidan realizar traballos de arbitraxe, asistencia técnica, dinamización, supervisión de accións de permutas entre propietarios que permitan unha axilización da concentración e ordenación de parcelas nunha zona determinada. Isto estáse facendo. Isto hai recursos para facelo. Hai acaso algunha acción de descentralizar o Banco de Terras para que a xente no territorio, este no territorio, os técnicos estén no territorio axudando a dinamizar estes instrumentos? Non hai. Vostedes están desmantelando as oficinas agrarias comarcais en vez de darlle, entre outras cousas, estas funcións. Están desmantelando, están acabando cos técnicos de oficinas agrarias comarcais. Ou facelo a través dos concellos, ou calquer instrumento. Non se está facendo, non funciona porque non se poñen os recursos para que funcione. Iso que estamos dicindo. Eso é, por iso é unha maniobra de distracción. Vostedes, a política, xa teño dito, non é dogacracia. Non se fai dendo doga, hai que ter vontade política, hai que poñer os recursos. E por iso tamén falamos dos orzamentos, é evidente. Como van a decir vostedes, vamos a movilizar terras se non poñen os recursos económicos ou os recursos humanos. Como se fai eso? Eso é engañar. Eso non pode ser un instrumento efectivo, porque eso é engañar se non se poñen eses recursos, non? Os datos están aí. Vostedes seguen a vir aquí sen facer un mínimo de autocrítica das políticas que vostedes realizaron e que nos dan estes datos. Se cadra os datos de superficie agraria útil, do descenso de hectáreas de superficie agraria útil dramático e acelerado, se cadra incluso o último descenso de superficie por explotación tamén, que houbo, según os datos do Instituto Nacional de Estadística, se cadra son vos datos para vostedes. Se cadra o envellecemento da poboación agraria son vos datos para vostedes. Se cadra que haixa hectáreas e hectáreas de concentracións parcelares abandonadas son vos resultados e que indican que as políticas polas que vostedes están seguindo son boas. Nos creemos que non e que hai que falar en serio das cousas, non? Eu creo que o enfoque que se nos dixo durante anos de que do que iba a ser esta lei non se corresponde co contido, que só é unha parte pequena da solución do problema, unha parte moi pequena.
Por tanto, nos creemos que para ustedes es mucho más fácil aprobar un texto legislativo que de verdad hacer un enfoque integral y política sobre el terreo. Políticas orzamentarias, políticas de personal y que todos sus instrumentos vayan acompañados. Porque la ley do solo, señora García Pacín, es totalmente contradictoria. Remate, por favor. Con esta ley. Es totalmente contradictoria. Favorece a fragmentación, favorece a recalificación de solo rústico como solo urbanizable, permite o de xeito xeralizado, cuando sabemos que más de 60.000 hectáreas en las últimas 2 décadas fueron transformadas de rústico a urbanizable. Nada más y muchas gracias.